Na Praza de San Marcos o grupo Biouteiro avanzou o que vai ser a nova edición da Festa da Gaita de Quintada Cancelada, que a Asociación Cultural e Deportiva Chao de Sebes organiza dende hai 18 anos nesta parroquia de Becerreá. A deputada de Turismo Pilar García Porto felicitaba a toda a veciñanza por dar pulo e manter vivo o rural coa organización desta festa que xunta 1.000 de persoas nun lugar de 300 habitantes. Veciños como os de Quintada Cancelada fano e consígueno ademais con éxito dicíndonos que hai novos modos de promocionar o rural, novos modos de dinamizar social e económicamente as aldeas da nosa provincia. Así que nese sentido tamén quero darvos os parabéns. A Deputación achega 6.000 euros a cita que terá lugar esta fin de semana os días 16 e 17 cunha ampla programación dedicada en especial ás persoas maiores. Na zona onde vivimos de Cancelada, pois hai unha población que é de xente maior, que sale pouco, que ten poucos eventos onde disfrutar. Este fin de semana vai dedicado a eles, porque son quen máis o merecen. Despois está o público en xeral que nos axuda a activar o turismo na nosa zona. A iniciativa que mestura gastronomía e música tradicional inclúe o segundo musical Xata Gaita e o Festival Intercéltico.